realizar oracións, o primeiro que hai que ter en conta é coñecer as distintas funcións sintácticas que configuran unha oración. Porque non hai oración se non hai funcións sintácticas, polo menos unha. Unha é necesario. Entón vou facer un rapidísimo repaso polas funcións e eu vou facer a través desta escaleira. Por que? Porque non todas as funcións sintácticas son igual de importantes. Hai nas que son imprescindibles e esa é a función predicado que poño no alto da escaleira. E segundo vayamos baixando, máis ou menos, imos encontrando outras funcións das que podemos prescindir, que non son tan importantes para que o entendades. Entón, o predicado é a función máis importante, está desempeñada polo verbo. Só o verbo cumpre esa función de predicado, non os demais complementos, porque só o verbo é necesario para ter unha oración. Entón, el só, única e exclusivamente, é o predicado. Ben, ese predicado, se a oración non é impersoal, ten un suxeito. E ese suxeito é a seguinte función sintáctica. Todo verbo pide un suxeito, xa vai implícito no propio morfema de número persoa. Ese suxeito, como todas as funcións sintácticas, soen responder unha pregunta que lle facemos ao verbo, que é o líder da oración. Entón, a que pregunta responde o suxeito cando lle facemos ao predicado? A pregunta quen. Esta é unha boa maneira de saber cual é o suxeito, pero hai outras dúas pistas moi importantes, e é que podemos sustituir ese suxeito por un pronome persoal tónico, vale? Os pronomes eses os básicos, eu, ti, el, nós, vós, eles, mudando xénero e número, vale? E vostede, que é o pronome de cortesía. E se aínda temos dúbidas, o que temos que facer é, se o suxeito, que cremos que o suxeito está en singular, paso a plural. Se cambia o verbo, entón é suxeito. Por que? Pola lei de concordancia. Se está en plural, paso ao singular, se me cambia o verbo, pola lei de concordancia, efectivamente corroboro que ese é o suxeito. Por iso ten que ir concordando co seu verbo. E se baixamos a escaleira, vemos o complemento directo. O complemento directo responde a estas preguntas: que cousa ou a quen? Poño dúas preguntas porque depende de se é un ser inanimado ou é unha persoa. Se é un ser inanimado, pois que cousa. Se é unha persoa, a quen? Se aínda non teño claro que iso é o complemento directo, o que teño que facer é substituílo polo pronome, pero polo pronome correspondente de todos os que hai, que neste caso serían os pronomes de complemento directo a, la, na, o, lo, no ou en plural. Ben, e agora pasamos ao complemento indirecto. De paso, ao falar do complemento directo, xa inmediatamente enlazo co complemento indirecto. Fixadevos que só cambia unha palabra. Este, digamos que vai como máis próximo ao predicado, puxeno máis arriba, ten como unha vinculación máis directa. O complemento indirecto, en cambio, ten unha vinculación máis indirecta, por eso o baixei un pouquiño na escaleira. Esta que pregunta responde? Pois responde a pregunta de a quen e a pregunta para quen, perdón, a quen ou para quen. A dúas preguntas. E é curioso porque se vos fixades, aquí hai unha pregunta a que responde o complemento directo e o complemento indirecto. Entón, que pasa se a pregunta de a quen me responde unha parte da oración? Non vou saber se é CD ou CI. O que teño que mirar é se hai un complemento directo xa na oración, entón esta parte que me responde tamén a pregunta a quen vai ser complemento indirecto. Se non hai unha parte, se non hai outro complemento directo, entón o que teño ante min é o complemento directo. Cales son os pronomes polos que se substitúe o complemento indirecto? Pois o pronome é lle e o seu plural lles. Recordade que cando o complemento indirecto o substantivo se substitúe por o pronome lles, pois ten que dar llelo, llela, llelos, llelas, e non yo, ya, llos, llas. Iso expliquei no tutorial dos pronomes. Seguimos baixando na escaleira. E agora temos o suplemento. O suplemento, non podía subir máis arriba. Por qué? Porque o suplemento é un tipo de función sintáctica que apiden determinados verbos. Determinados verbos rexen preposición. Despedirse de, compartir con, falar de. Entón, esa parte que empeza pola preposición e que vai pegada ao verbo e que a pide o verbo, xa cando ti o pos en infinitivo ves que pide preposición, despedirse de, compartir con. Eses
sería o suplemento, é dicir, unha parte que vai suplementando o verbo, é como un suplemento, un suplemento vitamínico, necesita o verbo. Tamén se lle chama complemento de réxime. Entón, por iso digo que o podía subir, porque cando aparece o suplemento é algo quizáis tan necesario como o propio suxeito, non? Pide o verbo. Seguimos baixando e temos o predicativo. O predicativo responde á pregunta como. E normalmente esta función pode estar desempeñada por un adxetivo. Case sempre, vale? Pero non sempre. No caso do suplemento, pode ser sustituído por un pronome persoal. Despedime de Pepe, despedime del. Se vos fixastes, aquí aparte puxe un atributo. O atributo sería como complemento directo, por iso casi podo pôr no mesmo nivel, sería como un complemento directo, pero nas oracións copulativas, nas que levan ser, estar e parecer. Entón, o atributo sería eu son morena, por exemplo. Vale? Entón, fixadevos que hai unha dependencia moi directa entre o verbo e o atributo, dependencia que tamén se ve entre o predicado e o complemento directo. E despois, ao final desa escaleira, digamos, no soto, estarían os complementos circunstanciais, que se chaman circunstanciais porque poden ir na oración ou non, son circunstanciais, dependen de circunstancias, de se o emisor quere metelo na oración ou non quere metelos. Non é algo que pida directamente o verbo. E nos complementos circunstanciais temos un montón, de lugar, de tempo, de modo, de cantidade, de afirmación, de negación, de compañía, de instrumento, hai moitos, vale? E chamase complementos circunstanciais porque normalmente teñen un certo valor aí adverbial e poden ser incluso substituídos en moitos casos por adverbios. E estas son as funcións sintácticas e un esquemiña moi breve e moi simple. Unha puntualización. Os complementos circunstanciais, en moitas ocasións, están introducidos, comezan por unha preposición. E iso ás veces pode nos levar a pensar que estamos ante un suplemento. Por exemplo, pensade nesta oración. As pombas pousáronse no campanario. Podemos decir, pousarse en, quizáis é un suplemento ou quizáis é un complemento circunstancial de lugar. Pois moi fácil. Sempre que poidades sustituir iso por un adverbio, entón estades ante un complemento circunstancial e non un suplemento. Por que? Porque se os complementos circunstanciais se chaman así, é porque, como xa dixemos, están moi próximos aos adverbios e poden ser sustituídos por estes, vale? Entón, aí xa quedaría desfeita toda ambigüidade. E con isto rematamos as funcións sintácticas. Algunhas puntualizacións das funcións sintácticas. No complemento directo, vemos que normalmente non vai a preposición a, salvo que teñamos pronomes ou nomes de complemento directo, ou que se confunda o suxeito co CD. Debemos ter en conta que o suxeito soe ter a característica de máis humano, e o complemento directo, se ten tamén esta característica de máis humanos, é cando debemos meter nela a preposición, para non confundilo co suxeito. E esa confusión é moito maior se os pomos os dous antes ou despois do verbo, ou ir fora do lugar que lle corresponden. A confusión entre estas dúas funcións sintácticas é máis acusada, e entón aí tamén debemos colocar a preposición a no complemento directo. O sea que, en caso de nomes pronomes, ou que o complemento directo se confunda co suxeito porque vai mal colocado, vai pegado o suxeito ou antes ou despois do verbo. O predicativo é unha especie de atributo, pero en oracións non copulativas. As oracións copulativas son as que levan ser, estar ou parecer, ou sinónimos, por exemplo, chegar a ser ou semellar. O atributo sustitúese polo pronome o. O predicativo, en cambio, sustitúese por así
ou por iso. É dicir, que non hai maneira de confundilo co atributo. Aparecen en distintos tipos de estruturas, distintos verbos e sustitúese por formas distintas, por palabras distintas. Unha polo pronome o e outra por un adverbio ou polo demostrativo neutro iso. Ademais, chamase predicativo porque o que fai é predicar, indicar unha característica ou ben do CD. Por exemplo, aí tedes quero café quente, como quero café quente, estáme dicindo como quero ese café. Ou do suxeito, eu cheguei canso, como cheguei eu? Pois cheguei canso, está modificando aquí o suxeito, non o complemento directo. E se vos destes conta, antes preguntei como quero café e respondeu-me o predicativo, quero quente. Se fago a pregunta como, podemos pensar, pero esta pregunta responde tamén ao complemento circunstancial de modo. Si, certo, pero non hai maneira de confundilos porque o complemento circunstancial de modo non está concordando co suxeito ou co CD, pero o predicativo sí que concorda. Como adxetivo ten que concordar co substantivo que fai alusión, que pode ser o suxeito ou o CD. Ademais, ted en conta que o complemento circunstancial de modo soe estar desempeñado por adverbios de modo e os adverbios non teñen xénero nin número, entón é normal que non concorden co suxeito nin co CD. Que partículas desempeñan a función de predicativo? Pois un adxetivo, quero café quente, o adxetivo quente, ou unha frase adxetiva, quero café moi quente. Esta frase adxetiva está formada por dúas caixas ou dúas polas, núcleo e modificador. O núcleo sería, evidentemente, se unha frase adxetiva o adxetivo, e o modificador sería o verbo moi que está modificando a quente.